Ola, imos ver neste vídeo algunhas cousas sobre Eutropio, que é o autor que imos traducir neste curso 2020-2021 de latín. Ben, Eutropio. Primeiramente, quen é Eutropio? Vale, Eutropio é un autor que vive entre o ano 320 e 390 aproximadamente. Por lo tanto, isto sitúanos no século IV despois de Cristo. Ben, Eutropio, independentemente da súa orixe, el é un funcionario, un alto funcionario da corte imperial, vale? Non estamos certos de se é grego, se non é grego, etc. Hai controversia. El é un alto funcionario da corte imperial. Ben, o contexto histórico no que vive este autor. Ben, o século IV é o século é unha época, un século que pertence á etapa dentro da historia de Roma do dominado. E que é o dominado? Etapa da historia de Roma caracterizada pola consolidación dun sistema imperial onde xa non hai apariencia de república e na que o emperador xa non é o primeiro dos cidadáns, princeps, senón o amo do imperio, dominus, de aí o nome. Vale, normalmente o dominado situámolo nos séculos IV e V despois de Cristo, fronte á época do Principado, ou tamén chamado Alto Imperio, que serían os séculos I e II despois de Cristo. No medio estaría a crise do século III. Ben, nesta época, no século IV, hai unha tendencia á división do Imperio Romano en dúas zonas claramente diferenciadas. Unha é a zona occidental e a outra é a zona oriental. A parte occidental, en xeral, é máis pobre e vulnerable ás penetracións bárbaras que a parte oriental. Isto, despois, cando coñecemos a historia con detalle, é matizable e o mellor non é exactamente así. Pero, bueno, a nivel escolar é o que adoitamos dicir. A parte occidental, máis pobre, máis vulnerable, fronte á parte oriental. Ben, lembrade que esta tendencia á división vaise consolidar precisamente ao final deste século IV despois de Cristo, cando o Imperio Romano quedará dividido de modo definitivo nunha parte occidental, que desaparecerá no ano 476 despois de Cristo, fronte a unha parte oriental que pervivirá ata o ano 1452 despois de Cristo, vale, case ata o século, claramente ata o século XV. Ben, nesta época, isto é moi importante, o sistema de goberno está conformado por un sistema que se chama tetrarquía, vale? Consiste en que hai 4 emperadores, vale? 2 Augustos e 2 Césares. Cada Augusto ten subordinado a un César. O Augusto da parte oriental prevalece sobre o da occidental. En resumo, hai 4 emperadores. 2 emperadores principais, chamados Augustos, e 2 emperadores subalternos, chamados Césares. Hai un Augusto que goberna na parte oriental, que é o primeiro emperador. Hai outro Augusto que goberna na parte occidental, o segundo emperador. E cada un deses Augustos ten un viceemperador ou subalterno que reciben o título de César. Por lo tanto, 4 emperadores, 2 Augustos, 2 Césares. Isto é moi importante. Este sistema é o que se coñece como tetrarquía. Ben, outra característica desta época do século IV son as constantes guerras, tanto civís como externas. Vale? As guerras civís, sobre todo, son debidas a un problema endémico no Imperio Romano, que é o problema da sucesión imperial. Os romanos, no sistema imperial non se recoñece o dereito de sucesión de pais a fillos, polo tanto, o momento do cambio de emperador é un momento delicado que normalmente pode levar ao enfrentamento de distintos pretendentes, vale? E despois hai outro problema que son a presión nas fronteiras, é dicir, os povos bárbaros están presionando nas fronteiras, sobre todo
na parte occidental os xermanos e na parte oriental os partos, é dicir, os herdeiros ou sucesores dos antigos persas. E outra característica do século IV é a progresión do cristianismo. O cristianismo, neste século IV, pasa de ser unha religión perseguida a ser a religión oficial do imperio ao final. Eutropio é un autor pagán, é dicir, non é un autor cristián, vale? Ben, agora, que escribiu Eutropio? Que imos ler? Ben, o título da obra que nos imos traballar é Breviarium ab urbe condita, isto é, un resumo de historia de Roma dende a súa fundación ata o ano 369 despois de Cristo. Vale. Esta obra é un compendio ou resumo de historia de Roma adicada ao emperador Valente. E que tipo de obra é este breviarium? Vale, un breviario é unha obra histórica que resume obras históricas anteriores de diversos autores. Isto é unha síntese persoal de varias obras. Vale, isto é distinto a outro tipo de obras que hai nesta época son os epítomes. Un epítome é un resumo dunha obra concreta. É dicir, Eutropio parte de varias obras distintas para facer o seu breviario ou resumo de historia de Roma. Ben, este tipo de resumos ou compendios de historia son típicas desta época, debido, por unha banda, á necesidade de textos escolares e, por outra, a necesidade de resumir porque xa non hai medios para distribuir as obras tradicionais da historiografía romana en toda a súa amplitude. Vale? Ben, na obra de Eutropio tamén hai influencias claras do xénero da biografía. O exemplo, o máximo exponente do xénero biográfico sería Suetonio. Vale? Suetonio escribiu unha obra que se chama Vida dos 12 Césares, vale? E que sería o modelo da biografía, o modelo para facer biografías dos emperadores. Ben, veremos que influe en Eutropio este modelo, vale? O modelo da biografía. Que contén a obra? Cal é o contido da obra de Eutropio? Vale. A obra de Eutropio está dividida en 10 libros. Lembrade que un libro no mundo antigo é o contido ou texto que se contén nun rolo de papiro. Vale? Por lo tanto, o libro de Eutropio dividiríase ou conteríase en 10 rolos de papiro. Vale? Ben, moitas veces estes libros da antigüidade poden equivaler a un capítulo en sentido amplo dunha obra moderna. Ben, a obra de Eutropio, por lo tanto, divídese en 10 libros. 6 deses libros, do libro primeiro ao libro sexto, neses libros trátase a monarquía, 753-509 a.C., e a república, 509-43 a.C. E nos libros séptimo a décimo, a época imperial, do 43 ao 369 despois de Cristo. Evidentemente, Eutropio non pode contar o que acontece despois da súa morte, vale? Cales son as fontes de Eutropio? Resumindo moito. As fontes de Eutropio son, por unha banda, Tito Livio, que escribiu unha grande obra de historia de Roma, ab urbe condita, no que se conta a historia dentro da fundación de Roma ata a época do emperador Augusto, que cando vive Tito Livio, e despois, para a segunda parte da súa obra, unha suposta recompilación de biografías dos emperadores, vale? Que ten aquí, bueno, un nome en alemán, Kaisergeschichte, e que é un texto discutido, non se sabe exactamente se existiu ou non, pero dende logo está claro que utiliza fontes distintas porque Tito Livio, que é a fonte principal, só contén información ata o reinado de Augusto, non para os emperadores posteriores. Ben, algunhas características da lingua e estilo de Eutropio. Vale, mirade, o latín é claro e sinxelo. Xa sei que logo a vos non vos vai parecer nin claro nin sinxelo, pero se o comparamos con outros autores é claro e sinxelo. Hai preferencia pola parataxe e a coordinación. A parataxe é simplemente a xuxtaposición, é dicir, a poñer oracións ou poñer sintagmas unha beira do outro sen ningún tipo de nexo conector. Ben,
hai unha grande tendencia ao uso da pasiva impersoal e a xustaposición dos participios. Veremos que acumula moitos participios. Isto parecese moitas veces os autores gregos. No léxico veremos que hai poucas variacións respecto ao latín clásico. Veremos que hai palabras, vos non ides apreciar isto, vale? Pero pode que haxa palabras que no latín clásico non se utilizan, que lo utilizan, pero non hai unha grande presencia de léxico que non sexa clásico. Hai si un par de evidencias, veremos un par de cousas que si xa denota digamos, anuncia o que vai ser a evolución do latín ás linguas románicas. Un é a tendencia a que as formas pasivas dos tempos compostos se construan co forma correspondente do verbo sum e non co tempo simple. Isto que significa? Que o ano pasado aprendemos que cando queremos facer o pretérito perfecto da voz pasiva do verbo amo é amatus est, é dicir, o participio presente, o participio perfecto pasivo máis o presente do verbo sum. Que vai presentar moitas veces Eutropio? Xa non vai presentar amatus est, senón amatus fuit, que é igual ao que facemos nós na nosa pasiva. Foi amado, que sería o pretérito perfecto pasivo do verbo amar en galego. Vale? E despois tamén aparece o uso de quod como conxunción introducindo unha subordinada completiva, é dicir, onde nos esperaríamos acusativo con infinitivo, lembrade que iso aprendémolo en primeiro, é dicir, en latín non existe o que introducido, senón que cando temos un verbo como dicir, non se utiliza un que, senón que se utiliza a construcción de acusativo con infinitivo. Bueno, en Eutropio moitas veces aparece xa no canto de acusativo con infinitivo aparece quod equivalendo ao noso que introducindo unha oración subordinada. Que busca Eutropio? Busca brevitas, brevidade, e busca varietas, é dicir, variedade, que moitas veces son cousas contrarias. Finalmente, cal é a importancia de Eutropio? Mirade, Eutropio é un autor moi relevante porque durante moito tempo, durante moitos séculos, a historia de Roma que aprendía a xente que podía acceder a algún tipo de estudo era a través do seu breviario ou compilación, é dicir, a xente non lía as obras dos historiadores romanos, moitas veces porque non estaban disponibles, pero sí que lía a Eutropio. Polo tanto, a influencia de Eutropio é importantísima, porque durante moitos séculos foi o texto, o libro, por decirlo así, o libro de historia de referencia. Vale, bueno, isto é todo o que temos que saber de Eutropio para que poidamos ter unha idea de quen é o autor do texto que imos traducir e que tipo de texto é e que tipo de contido ten. Por lo tanto, Eutropio é un historiador romano que vive no século IV despois de Cristo, é un alto funcionario da corte imperial que fai unha recompilación, unha compilación ou resumo de historia romana. E fixadevos, ese resumo está dedicado ao emperador Valente. Vale? Ben, esa obra, evidentemente, é iso, é un resumo, algo propio desta época, e nela contense toda a historia, un resumo de toda a historia de Roma, dende a fundación ata o ano 369 despois de Cristo. Vale? Este sería o resumo. Moi ben, pois moitas gracias e nada, un saúdo a todos.